Moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa na que pasamos a informar dos asuntos máis relevantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno celebrada hoxe. Entre eles, co que ten que ver con turismo e tamén con mobilidade, que, como sabedes, son dous piares importantes na nosa acción de goberno, pois aprobamos dous asuntos, un que ten que ver coa nosa aposta polo Resurrection Fest, que volveremos a financiar de novo este ano cunha chega de 150.000 euros, e o outro coa nosa rede de estradas que continuamos mellorando cun novo investimento, neste caso por importe de 380.000 euros. En primeiro lugar, en o que se refire ao Resurrection Fest, dicirvos que aprobamos unha chega de 150.000 euros a través dun contrato de patrocinio para colaborar coa celebración deste festival que vai a ter lugar do 1 ao 4 de xullo en Viveiro. Esta xa é a 21ª edición deste festival máis que consolidado e que ademais é un dos grandes referentes internacionais no ámbito do rock e do metal. Cada ano desfrutan deste evento milleiros de persoas que chegan de diferentes puntos de España e de todo o mundo, tamén do estranxeiro, polo que o Resu contribúe a situar a nosa provincia no circuito internacional dos grandes eventos musicais. Como xa é habitual, o cartel será de primeirísimo nivel, con propostas moi destacadas dentro do panorama internacional, como poden ser Iron Maiden ou Marilyn Manson, e por iso tamén, dende a Deputación, vamos a colaborar ano tras ano, tal e como viñamos facendo ata agora, porque estamos convencidos de que apoiando este tipo de iniciativas apoiamos tamén a economía local, xerando emprego, impulsando sectores estratégicos como poden ser a hostelería, o comercio ou os servizos. Este patrocinio enmárcase así dentro da nosa aposta por un turismo sostible, de calidade, diferenciado e que se basea nas experiencias que neste caso contribúen a dinamizar a comarca mariñá e a todo o conxunto da nosa provincia. No referente á mobilidade, coméntovos que hoxe tamén aprobamos un investimento conxunto de case 380.000 euros para continuar coa mellora da mobilidade da nosa provincia. Por unha banda, licitamos un novo proxecto para acondicionar varios tramos da estrada LUP 4004 en Palas de Rei, cun investimento de máis de 320.000 euros, e esta é unha vía que atravesa os núcleos de Devesa de Rei, Ribeira e Xende, especialmente relevante para este concello porque conecta explotacións gandeiras, unha casa de turismo rural e tamén varios recursos turísticos como poden ser as igrexas. As obras que se van a realizar consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación e sinalización e van a afectar a 3 tramos, o comenzo e o final da vía. Contarán con un prazo de execución para realizar os traballos de 4 meses dende que den comenzo, así que en pouco tempo os veciños de Palas de Rei veránse favorecidos por esta actuación. E, por outra banda, axudicamos por case 50.000 euros obras para acondicionar un treito da LUP 3006 que a vía que une Meira con Pastoriza por Fonmiñá, e con este proxecto do que se vai a encargar a empresa Cholo SL vais a arranxar un tramo de algo máis de 800 metros case ao comenzo da vía. Falamos dunha estrada moi importante para os veciños e veciñas da zona porque vai dende o núcleo meirense da Pena ata a LU 122 e que ademais dá servizo a explotacións gandeiras, conecta directamente co polígono industrial de Meira, que é onde se atopan tamén establecementos de tipo hosteleiro, diferentes negocios, e dá, ademais, acceso ao centro de saúde do Concello de Meira. As obras van a consistir na reapertura de cunetas, na pavimentación do firme con aglomerado en quente e tamén no repintado da vía mediante marcas reflexivas de cor branca. Unha vez que se inicien os traballos, o prazo de execución co que conta a empresa é de mes e medio, co que quedarán minimizadas tamén as molestias que se poidan ocasionar aos veciños. E cambiando xa de asunto, e remato con este, na Xunta de Goberno aprobamos a convocatoria e as bases específicas para elaborar 2 listaxes de emprego.
unha de técnico auxiliar de protocolo e outra de axudante mecánico. As persoas interesadas en anotarse poderán consultar a información no boletín oficial da provincia, que sairá publicada nos vindeiros días, e aí poderán ter toda a información que necesiten en canto a temas, prazos, etc. E pola miña parte, nada máis. Non sei se hai alguna pregunta. Non? Moi ben, moitas gracias e boa fin de semana.